Depovan é o nome co que a Deputación de Pontevedra bautizou a súa nova liña de axudas para facilitar a compra de vehículos a entidades deportivas da provincia. Un programa novidoso que se vai a levar á Xunta de Goberno deste venres a aprobación das bases destas axudas. Depovan, así se chama este programa. É un programa que está pensado para que entidades deportivas poidan adquirir furgonetas. Un ben tan escaso, pero ao mesmo tempo tan necesario, porque os clubes acceder a el por cuestións económicas non lle é nada doado. Para esta liña de axudas, a Deputación destinará 300.000 euros. 150.000 para as entidades de calquera modalidade, 100.000 para as especialidades acuáticas e 50.000 para as entidades con deportistas con discapacidade. A que contía poden acceder? Si adquiren un vehículo novo, ata 25.000 euros. Ata 15.000 euros si é un vehículo de segunda man. Dende o Goberno provincial indicaron que esta liña de axudas busca ser un apoio para que os clubes poidan facerlle fronte a un dos seus principais gastos, o transporte dos seus equipos ás distintas probas deportivas. El transporte en todos los desplazamientos que hacéis vosotros cuando vais a diferentes sitios para competir, suponen una partida presupuestaria muy importante para los clubes, de tal manera que nosotros con esto lo que queremos es favorecer y reducir el coste que los clubes tienen. Un xesto que agradeceron as entidades que esta mañá asistiron á presentación dos detalles do Depovan. Os costes, como decías, se han incrementado a lo mejor entre un 20 y un 30% en los últimos 2 o 3 años, pues es algo que tengáis esa sensibilidad y que podáis ayudar a todos los clubes de la provincia a facilitar el transporte de todos nuestros jugadores, pues creo que es una gran idea, que ya se tuvo en su momento también desde la Diputación y que ahora retomarla creo que es un gran acierto. Deportistas como Senén, que necesita un anfibuggy para acceder directamente a la playa, nos va a dar más visibilidad, va a hacer que el deporte sea visto por más personas, por más usuarios de la playa, con lo cual más personas se van a poder sumar a estas iniciativas, ya sea la nuestra, ya sea cualquier cosa, y al final todo deporte es calidad de vida. Cada entidade poderá solicitar a súa axuda durante un prazo de 30 días logo da publicación desta convocatoria no Boletín Oficial da Provincia. Vanse entregar por concorrencia competitiva, é dicir, aquelas que teñan unha mellor puntuación van ser as beneficiarias.